Bueno, eu, como anécdota dali do monte, aparte de dicirche que recordo que alí algunha xente incluso levaba alí as ovellas e todo eso, pero o monte tiña unha leyenda, que era o famoso monte das Croas coas mouras, a leyenda das mouras, non? Eu podo falar que había unha taberna alí moi cerca, que era a taberna de señor Gumercindo Esteves, onde os rapaces, a señora Pepa Sepa, onde os rapaces do colegio Ibarretxe íbamos a buscar os bocadillos á mañán, cando che daban o recreo. Entonces se falaba eso, e logo pois eu concretamente tiña a miña abuela que moitas veces pasábamos por alí moi a menudo porque ibas co carro ás viñas e ás fincas hacia o Carramal e todo por aí. E contaban a historia dunha moura, de que era unha muller guapísima, a mitad do corpo rubia, cunha melena rubia, creo que se puñía ao sol, cando daba moito sol, dados non sempre, pero algunhas veces dice que é resplandeciente, que é impresionante. E chegaban a dicir pois que debaixo do monte que había un tesouro moi grande enterrado. Eso era a leyenda. Tamén se comentaba que este señor Gumersindo parece ser que non sei si el personalmente ou algunha persona ou alguén que escribiu algo sobre esas leyendas, que existía un libro, ou que existiu un libro que incluso dicen que se el logo entregou a alguén ou el ou foi ao Museo Provincial de Pontevedra, contando a leyenda do monte das Croas, non? O sea, nós como realmente Mouras, aunque hai outro monte que lle chaman as Mouras aquí, hacia Marín, aquí entre o límite de Salcedo e Lourizán, que é o monte das Mouras, o que realmente nós temos é o monte das Croas, que, bueno, a xente fala moitísimo da leyenda do monte das Croas, e de ver as mouras tomando sol, e incluso falábase que posiblemente a noite de San Juan, creo que era, que salían, e que incluso dicían que ningún home se podía acercar porque senón era encantado. Bueno, era algo que a nós, aos rapaces, pois nos chamaba moita atención, nos contaban eso. E sempre tiñamos a cousa de que cando estábamos alí, a ver se encontramos o tesouro que hai aquí enterrado, non? O sea que é unha leyenda que moi importante sobre o monte das Croas.